Antipsiquiatría. Soñemos cun mundo sen enfermos mentais no que coidemos daquelas persoas que sofren psíquicamente e as protexamos de sádicos psicópatas que creen que un papeliño chamado diploma universitario lles entrega a vida das persoas. Deámoslle de volta as súas vidas. Propiciemos procesos de prescripción en seguridade de drogas adictivas que destruen vidas e enriquecen os petos dos xigantes farmacéuticos. Heavens, sanctuaries. Non permitamos que ninguén os agrida, que ninguén os maltrate. A contención mecánica debe ser abolida. Litio, veleno, tortura. Porque somos tantos, calquera de nós, os que podemos caer nas mans deses monstros facilmente. Alteración da percepción, noción subxectiva. Todos temos medos propios, exagerados, irracionais. Oímos ás veces un móvil que soa o que ninguén chamou. Corriximos textos e vemos palabras que non están escritas. Completamos. As voces oídas só son voces oídas. Non as convertas nunha maldición. Necesitamos aprender a entendelas, aprender a descifrar o que nos contan. Como os soños habitan en nós. A que tipo de persoas desconfiamos as almas das persoas no seu momento máis vulnerable? Créanse propietarios de almas que non son súas uns tipos, unhas tipas, seres supostamente superiores, malditos mediocres. Quen lles atribuiu a enganosa facultade de xulgar as vidas alleas? A potestade de matar, de mandar, atar, matar tamén, seres humanos. Como lles podemos permitir etiquetar as persoas porque non son como eles ou elas deciden que deben ser ou comportarse? Psiquiatrizan a diversidade humana. Contos chineses, trolas. A desobediencia non é unha doenza. Outórganse un poder de definición que non teñen, que ninguén lles deu.